Máquina automática de bridas lineal apta para todo tipo de latas metálicas. Toda a máquina está feita de aceiro inoxidable 304, estrutura sinxela, fácil de operar e usar. Sistema operativo de interface home-máquina avanzado, parámetros operativos axustables, fácil de usar. Máquina automática de selado de latas. 4 rolos de costura complétanse ao mesmo tempo para garantir un alto. O servocontrol de toda a máquina fai que o equipo funcione máis seguro, máis estable e máis intelixente. Aplicable a latas de lata, latas de aluminio, latas de plástico e latas de papel. A produción está automatizada, o que mellora a eficiencia da produción e aforra custos laborais.